A parroquia de Cures xa ten todo preparado para celebrar as súas festas do verán. Do 10 ao 12 de xullo haberá 3 xornadas con tradición, música e actividades para todas as idades. A conta atrás para as festas de Cures xa comezou. A programación desenvolverase entre o 10 e o 12 de xullo cunha combinación de actos religiosos e propostas festivas para toda a veciñanza. O sábado será a xornada central, coa festa na honra de San Antonio, sesión vermú, actividades para a rapazada, un torneo de bolos e unha verbena. O venres vai haber verbena con grupo e DJ. O sábado habrá dende a mañán dianas alboradas. Depois da misa e procesión habrá baile tradicional, sesión vermú con un grupo tamén. A tarde habrá evento para os críos, festa da espuma hinchables no Polideportivo de Ameán. Ás 5 da tarde tamén en Pomar do Río no campo de bolos, xogo de bolos tradicionais. E a noite verbena con grupo e DJ. O domingo pecharase o evento coa celebración do Sacramento e outra sesión vermú. Trátase do día máis importante do calendario festivo. O domingo, dianas alboradas tamén, a misa do Sacramento, que é o día grande da festa, habrá procesión tamén, e sesión vermú con un grupo. Dende o Concello destacan o esforzo da nova comisión por sacar adiante as festas en moi pouco tempo. Quero darlle a benvida e as gracias a esta nova comisión de festas por enfrentarse a este esforzo que supón preparar unhas festas, e ademais unhas festas en tempo récord, porque fai pouquiño que se xuntaron para crear de novo esta comisión, así que moitísimo ánimo. Sei que hai moito traballo detrás, moito traballo que non se vai a ver nin recompensado de ninguna maneira, porque o esforzo que se pon persoalmente é moi grande, eu seino ben. Así mesmo animan a veciñanza a participar nun programa pensado para todos os públicos. Invitar a todos os veciños, por suposto, os veciños da parroquia, pero tamén ao resto da contorna a que se animen a estar e a ir a visitar esta festa en Cures, que é un entorno moi bonito, maravilloso, ainda que é unha festa do rural e creo que ten o seu encanto, e animarse porque, a pesar de pouco tempo que levan programando, teñen unha festa diversa, un pouco de tradicional, un pouco de DJs para a xente máis nova e unha pequena verbena. Cures volverá a converterse así nun punto de encontro para a veciñanza e visitantes durante unha fin de semana na que non faltarán a tradición, a música e a convivencia.